Boas, hoxe imos tratar o tema da nova narrativa galega, que a verdade cae bastante na Sabao, así que é recomendável levalo bastante estudado. A nova narrativa galega xorde máis ou menos no mesmo marco histórico que os dous temas anteriores, que se sucederan entre o 1936 e o 1976. Porén, no noso tema non é tan importante desenvolver o marco. Os escritores que na nova narrativa galega se inscriben comezaron a escribir a finais dos anos 50 e inicios dos 60. De feito, considerase que esta tendencia comeza en 1954 coa publicación do prelo de Nasce unha árbore de Gonzalo Mourullo. Ademais, non hai un consenso entre a crítica para poñer unha data de finalización desta tendencia, porque hai algúns estudosos que consideran que aínda non finalizou, que hoxe en día se siguen a escribir libros encadrados dentro da nova narrativa galega, e hai outros que sinalan a data de finalización como a publicación de Adiós María en 1971. Falando un pouco máis dos autores, todos se caracterizan por ter influencias das novas técnicas que se desenvolvían en Europa. Por exemplo, estaban moi influídos pola Nouveau Roman ou tamén polas investigacións da psicoanálise de Freud. É dicir, unhas investigacións que se centraban no mundo dos soños, que xa miramos que lles influenciaban bastante os surrealistas e que facían que os autores da nova narrativa galega tomasen moita inspiración do mundo onírico. Ademais, tamén tomaron como referente a James Joyce, un escritor moi importante da literatura universal que escribiu Ulises e foi do que tomaron a técnica do monólogo interior. É dicir, a reproducción dos pensamentos dos personaxes sen ordenalos dun xeito lóxico, senón tal cal veñen á mente, como se os personaxes falasen consigo mesmos. Tamén cabe destacar a influencia de Kafka, que podemos ver reflectida nos seus ambientes escuros, pechados, opresivos, nas súas personaxes marxinais. A máxima destes autores foi que querían construir unha narrativa artificial para fuxir do mundo que os rodeaba, porque consideraban que este era moi hostil. Se lembramos o contexto feito no tema da poesía de 1936 a 1976, xa saberemos por qué. E un pouco tamén dentro deste rexeitamento a este mundo hostil, moitos deles opuxéronse ao franquismo e tiñan unha ideoloxía nacionalista de esquerdas. De feito, fundaron o grupo Brais Pintos, que como miramos anteriormente era un grupo de galeguismo de tendencia marxista. Ben, pois agora que coñecemos máis un pouco as características xerais dos autores, imos falar concretamente das características da súa narrativa. E para iso imos centrarnos un pouco en cada un dos puntos que compoñen unha narración. Por unha banda, o espazo. O espazo convértese en algo simbólico, cargado de significado, pero ao mesmo tempo é indeterminado. Moitas veces non temos por que saber concretamente onde sucede a narración, aínda que si é certo que prefiren o espazo urbano. En canto ao protagonista, moitas veces fálase dun protagonista antiheroe, e isto quere dicir que os protagonistas son desarraigados, anónimos, cunha existencia monótona, pero aínda así retrátanse protagonistas psicolóxicamente moi complexos. O narrador é preferentemente en primeira persoa, coa técnica do monólogo interior que xa explicamos antes, e tamén empregan moito a técnica da cámara fotográfica, é dicir, un narrador que describe todo o mínimo detalle, o chamado obxectalismo, dalle moita importancia aos obxectos, como se fose unha cámara de cine que foi posta nun lugar e describe todo o que ocorre ao seu redor. Porén, tamén atopamos moitas veces en moitas narracións o pluriperspectivismo, é dicir, por exemplo, un conto que observamos dende 5 perspectivas diferentes, dende 5 visións de 5 personaxes. En canto tempo prodúcese unha grande ruptura da linealidade temporal, é dicir, atopamos bastantes saltos temporais, analepses, prolepses, o que se chaman flashbacks, flash forwards. En canto aos temas observamos bastante variedade, pero todo só en orbitar alrededor da angustia e o illamento do ser humano ante un mundo opresivo, o que moitas veces conduce a este ser humano á violencia. Tamén son bastante innovadores en canto a que falan abertamente da sexualidade, pero moitas veces esta tamén está cargada de violencia. E outro dos seus temas predilectos é a rebeldía, a loita pola liberdade. Por último, tamén cabe destacarmos dentro destas características da nova narrativa galega a fusión entre os mundos real e fantástico, aparecendo en narrativas aparentemente realistas elementos que son imposibles ou moi improbables. Pasando a falar un pouco dos autores, podemos citar entre eles a Xoana Torres. Xoana Torres escribiu a novela que xa citamos antes como posible peche desta tendencia, que é Adiós María. Adiós María foi a primeira novela galega escrita totalmente en monólogo interior e que relataba as tensións entre o rural e o urbano. Tamén algún autor así que poderíamos citar sería Camilo González Suárez Llanos, que escribiu Lonxe de nós e dentro, que é un libro de relatos que está profundamente marcado pola angustia,
angustia, a soidade, o absurdo, temas que xa miramos nas características da nova narrativa galega. Pero, dende logo, os autores que creo que non deben faltar en ningún tema de nova narrativa galega ou que non deberían faltar se queremos ter un tema completo son os tres que vou citar agora. Por unha banda, Xosé Luís Méndez Ferrín, que xa o miramos dentro da poesía deste bloque de temas. Xosé Luís Méndez Ferrín conta con dúas obras bastante importantes que deberemos citar. Primeiro, Percival e outras historias. Percival e outras historias mestura a fantasía encarnada na materia de Bretaña e a realidade. Ademais, grazas a isto, pode incluir persoaxes e espazos moi exóticos. En este libro hai unha marcada atracción cara ao bosque, que é un espazo que para el significa liberdade, é un símbolo, como dixemos antes, na nova narrativa galega os espazos están cargados de simbolismos e significados. Ademais, tamén plantea o tema de Galiza contra Castela, o antagonismo que moitas veces se reflectiu na nosa literatura. Por outra banda, dentro de Xosé Luís Méndez Ferrín tamén podemos falar do Crepúsculo e as formigas, que é un libro de relatos tamén bastante representativos da nova narrativa galega, nos que emprega diversas técnicas e que, para o título, bastante curioso, emprega unha metáfora, é dicir, como explica ao comezo, as persoas estamos representadas polas formigas que avanzamos en fila, todas xuntas e sen ver, cara a un destino tráxico. Outra autora bastante importante que non deberíamos esquecer é María Xosé Queizán, que foi unha autora bastante recoñecida por ser abertamente feminista e nacionalista. Dela compre destacar A orella no buraco, que conta 3 situacións autobiográficas con rupturas temporais e coa técnica da cámara fotográfica que xa explicamos anteriormente, é dicir, un narrador que conta todo aquilo que ve, describindo os obxectos e todo o que o rodea. O último dos autores moi importantes que non debemos esquecer é Carlos Casares Mouriño. E dentro de Carlos Casares tamén podemos falar de dúas obras. Por unha banda, Vento ferido, que son narracións breves contadas con distintas técnicas, un ambiente suburbial, de violencia, no que destaca a frustración como tema. E a outra das súas obras bastante importante é Cambio en tres, que trata da historia dun emigrante ourensán que volve á súa vila natal, que tamén era a vila natal do autor, e que lembra as situacións enfiándoas co presente. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema da nova narrativa galega. Para min este é un dos temas máis sinxelos, porque con termos claro no que consistía a nova narrativa galega, xa temos prácticamente todo o tema redactado. Ademais, non temos tanta cantidade de autores e obras fundamentais. Como digo sempre, con sabermos uns pouquiños e con telos ben claros, xa chegaría. Agardo que todo isto vos sirva de axuda e outra vez moitas grazas polo apoio, porque, en serio, cada vez sodes máis e non sei, moitas grazas, faime moita ilusión, tamén me fai moi feliz estar vos a axudar. Un saúdo e ata a próxima.